Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos en Ribeira falándolles da volta ao traballo dos mariscadores con malos resultados na reapertura da Meixa e ali seguiremos tamén para darlle conta dos novos roubos que están a xerar un gran malestar entre os usuarios do Porto. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Pouca ameixa e prezos bastante moderados na volta ao traballo dos mariscadores ribeirenses que volvían a faenar nas súas concesións tras un mes de peche. A agrupación de mariscadores de Ribeira decidiu parar un mes tras a campaña de Nadal co fin de darlle un respiro aos bancos e mellorar a cotización coa suba da demanda. Nin unha cousa nin a outra. A volta ao traballo deixa malas expectativas entre os profesionais que comprobaron que a ameixa segue a escasear. Hai pouco precio. Non quedou moito este ano, pouco tamén. É o que hai. Cada vez imos a peor. Pouca cousa hai. Pouca cantidad que quedou e pouca meixa en esta campaña foi pequena e cativa. Son 15 kilos, pero normalmente a xente está collendo 10, 8, 7 de roja e de blanca pois pouco tamén. Xa ves o que hai, a mitad do cupo, bueno, dá traballo. Fatal, peor que cando deixamos. Aquí a cofradía, como non poña man nesto a Xunta de Galicia, isto vaise todo, Somos moitas familias que vivimos desto, pero aquí non hai nada que rascar. Mira o que traemos, 11 kilos de blanca, 2 ou 3 de roja, 2 homes toda a mañán, isto é inviable totalmente. Como non miren de labrar o fondo e oxigenar, que está todo podre, veñen a meixas a mogollón todas mortas, horroroso. Os prezos tampouco axudan e seguen mantendo valores moderados. A ameixa babosa roldou os 20 euros, mentres que a rubia cadou un valor máximo de 7,5. A ver, o primeiro día ainda non che di nada do precio como vai a ir, porque ainda está mirando como está o marisco, pero bueno, as perspectivas non son de todo malas, porque a ameixa roja onte anduvo sobre 7,50 €, e a blanca estuvo de 18 a 12 euros. Bueno, para nestas fechas non son malos precios. Contábanos con un pouquiño máis, pero non son malos precios. Onte dice que foi de 12 a 16 ou así. Creo que é pouco, para o tamaño que é pouco, pero bueno. A meixa o precio todos os anos está igual. Anda sobre 6, 7, 8 euros, a roja, e blanca 12, 10, anda por aí todos os anos, ven sendo igual o precio. Mellor comportamento está ter o reloj, que roldou os 4 euros. Esta especie complementaria supón un alivio para o peto dos mariscadores, posto que contan cun tope de 15 kilos. Se colles se vai un pouquiño ben, aí a 4 euros, 15 kilos sempre faz un bo, bueno, é bo para acompañar. A pesar destes malos resultados, os mariscadores confían en alongar a campaña ata finais de marzo. Unha vez pechada non volverán a faenar nas concesións ata o mes de outubro. É o que hai, que imos a facer. Outra cousa é o que sabemos facer. Outra cousa non temos. Non, home, a xente ten que ir ao mar. A xente ten que ir ao mar porque na zona libre hai pouco tamén, onde hai algo ali nos lombos do Ulla, pero non vas a meter a todo o mundo ali. Entón, bueno, pues habrá que seguir, bueno, hasta que cerre, hasta marzo, a finales de marzo, así digo eu. A campaña da blanca se cerra definitivamente hasta outubro ou noviembre. Todo depende, as perspectivas de... Despois se fan uns chequeos a como anda a ameixa, tamaño e todo, e se a pode absorber o mercado, e despois se abriría ou entre o 15 de outubro ou noviembre. No, pero primeiro xa non. Antiguamente se podría abrir o 15 de setembro ou así, pero as perspectivas, tal como está indo ao mar, non son viables xa. Hai que traballar o libre marisqueo, intentar alargar a campaña, e a única maneira é ir traballando no libre marisqueo.
Os roubos nas instalacións do Porto de Ribeira comezan xa a ser unha constante que se repite prácticamente cada semana. Aparellos, marisco, gasoil ou calquera outro obxecto de valor son o obxectivo frecuente dos amigos do alleo. Sen embargo, o último roubo ascendeu a preto de 9.000 euros, posto que sustraeron un motor dunha embarcación bateira. Esta semana xa non é o primeiro, xa hai 2 ou 3 de tanques, bueno, pero o máis importante foi este, que foi un motor fora borda que tiña 400 horas de traballo, o sea, un novo total. Bueno, o armador, acabo de falar con ele que vai presentar as denuncias aí a Puertos e máis a Policía Nacional e a Delegación Territorial. Bueno, o malestar terrible. Ayer mismo, cando iban para a mesilla, se tropezou co problema que lle faltaba o motor, bueno, os compañeiros dos outros barcos dixeron que fora con ele, que non perdía o día de ir traballar e tal, pero o problema é que son casi 8.500 euros que lle vale o motor, e agora outros 8.500 que ten que gastar a maiores para poder ejercer o seu traballo, non? Ademais da reordenación dos pantaláns, a confraría leva tempo demandando a toma de medidas para incrementar a vixilancia, posto que o porto está aberto e calquera pode acceder ás súas instalacións. Bueno, isto xa é un sin vivir, isto xa é un tirado floxo entre cofradías, entre puertos e todo, pero bueno, aquí vemos que aquí de momento estamos igual, estamos intentando reordenar o puerto con outros pantaláns. Foi o compromiso que temos. Na semana pasada tivemos aquí uns ingenieros de puertos para mirar como podía ser mellor, estuvose facendo unha batimetría para mirar a profundidade e todo, bueno, sabemos que vai encamiñado, pero o tema dos roubos é outra cousa diferente. Sabemos que o puerto cada día está máis aberto, estamos máis desprotegidos, se estamos máis protegidos, bueno, xa non sabemos como facer, se dormir nos barcos xa todo o día, sí que facermos. Tras comprobar a escasa efectividade das cámaras de vídeo, reclaman a incorporación de persoal de vixilancia, especialmente na quenda de noite, para evitar así a visita dos cacos. Na última reunión que tuvemos coa Consellería, coa Conselleira, coa Comisión de Puertos, foi o que lle pedimos, que hubiera vigilantes para estar de noite, podemos andar dun lado para outro, que nós estamos seguros que isto non pasaría, non? Porque están eles, ven o que están facendo non roubarían nada. Isto sabemos que xa non é cousa de unha persona sola, porque para desmontar ese motor, saltar de barco en barco, botarlo en terra e leválo, se faltan máis dúas ou tres personas, polo menos. É un coche, unha furgoneta ou algo para leválo. Portos de Galicia actuará nos vindeiros días nos peiraos de Tragobe, O Xufre, Vilaxoán e Vilanova. O ente autonómico asumirá tarefas propias do mantemento das instalacións. Estamos levando a cabo renovacións da madeira dos diferentes pantaláns que acollen embarcacións en estos peiraos. Estamos tamén renovando esas barandillas blancas tan típicas das zonas portuarias que son elementos de seguridade, as propias escaleiras de gato. Tamén hai algunha actuación desde o punto de vista do alumeado ou tamén de pequenas reparacións eléctricas e xa outro tipo de cuestións que ten que ver coa seguridade das instalacións portuarias, como poden ser anillas ou algún outro tipo de elemento de amarre, unha propia defensa, ese tipo de cuestión. A intervención máis significativa será a que se leve a cabo no Porto Insular do Xufre, que ascende aos 40.000 euros. Na Illa de Arousa, nos pantaláns de terceira lista, os que se coñecen como embarcacións menores, as de marisqueo, para entendernos sobre todo, está orzamentada en 40.000 euros. A empresa Servisub, insisto, vai empezar a próxima semana. Portos de Galicia asume deste xeito o mantemento das instalacións portuarias da súa rede autonómica, aínda que dende o ente matizan que a responsabilidade debe ser compartida coas concesionarias de solo portuario. Cando nos portos hai naves de redes, hai fábricas de xeo, hai pequenos varadoiros ou hai asteleiros, é obligación dos titulares dese espacio portuario, vía concesión, levar a cabo o seu mantemento. Eso é unha cuestión que está establecida. José Juan Durán tamén lamentou que en ocasións o deterioro das instalacións deriva dun mal uso ou de actos vandálicos. Portos de Galicia conta cun orzamento de 2 millóns de euros anuais para o mantemento dos 122 peiraos autonómicos. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva.
Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Bo balance dos tránsitos portuarios da provincia da Coruña ao longo de 2018. En total, os portos deportivos do litoral coruñés recibiron 4.500 embarcacións, o que se traduce nun volume de negocio próximo ao 1,5 millón de euros. Un ano máis, Muros volve liderar o ranking provincial con preto de 1.300 barcos, seguido da Pobra e de Muxía. Ademais, os datos provinciais destacan os bons resultados a nivel autonómico, posto que por primeira vez Galicia supera os 10.000 tránsitos anuais. Nesta liña, a captación de novos tránsitos é clave para Portos de Galicia, tal e como se recolle no Plan Estratégico da Náutica Recreativa 2012-2020. Para impulsar estas chegadas, estánse a desenvolver accións promocionais aos portos deportivos a nivel nacional e internacional, como a recente presencia nos salóns náuticos de Southampton, La Rochelle, París ou a participación o pasado mes de xaneiro en Fitur. A Consellería do Mar convoca 15 novos permisos de explotación para marisqueo a pé na Confraría de Pescadores de Rianxo. Para poder optar a eles, os solicitantes deberán cumprir, entre outros, os requisitos exixidos polos que se regulan os permisos de explotación para exercer a actividade pesqueira e marisqueira e presentar a correspondente documentación requirida pola Consellería. O prazo de presentación de solicitudes remata o vindeiro 1 de marzo. Deberán presentarse preferiblemente por vía electrónica, a través do formulario normalizado dispoñible xa na sede electrónica da Xunta. Imoslle presentar a Barizo, un lobo mariño cincento de pouco máis de 3 meses. Está ingresado no IGAFA, en Illa da Arousa, onde se está a recuperar da desnutrición que sufría. Atoparon desnutrida con problemas respiratorios, unha afección pulmonar. E macho pesa uns 25 kilos e mide 1 metro e 10 centímetros. De nome puxeronlle Barizo porque apareceu nesa praia do municipio de Malpica. Todo apunta a que se perdeu. Teñen estudado que polo que fora a súa nai ou morreu ou despistouse a cría da nai e acadan en praias normalmente desnutridas porque cando son crías teñen que mamar varias veces no día. Dende hai uns días recupérase das súas doenzas no Instituto Galego de Acuicultura. Antes pasou pola UCI da Coordinadora pro Estudo dos Mamíferos Mariños, o CEMMA, en Nigrán. A súa evolución está sendo moi favorable. Vai permanecer nas instalacións insulares aínda unhas 3 ou 4 semanas máis ata que chegue aos 30 kilos. E despois a levarán ao Gran Sol. E teñen acordos con algún barco pesqueiro que as leva en cestas e as soltan no mar. Neste tempo que lle queda no IGAFA, Barizo ten dúas tarefas fundamentais: aprender a comer e a desenvolverse con soltura no océano. Que aprenda a buscar el alimento en el agua y a nadar, porque venía de estar en una charquita. Tienen en la UCI tienen piscinas de estas de los niños, entonces es muy poquito volumen de agua. Y aquí pues eso, tiene que aprender a bucear, a nadar, a subirse a la mesa para tomar el sol e a coger el alimento. Barizo é un animal moi sociable, non teñe máis que mirar como se sente diante das nosas cámaras. A súa simpatía tamén pode ser un problema unha vez que se asente na súa nova casa no Gran Sol. Para iso, os seus coidadores tiran de enxeño para que este lobo mariño non vexa a man que lle dá de comer e que aprenda que o seu xantar non o sirven os humanos, senón que o ten que buscar el soiño. O Club Náutico e Deportivo de Ribeira será o anfitrión do Campeonato Galego de Optimis. A cita, que acudirán uns 130 nenos pertencentes á práctica totalidade das escolas e clubs existentes en Galicia, desenvolverase do 2 ao 4 de marzo, baixo a organización da propia Federación Galega de Vela. O Comité da Regata programa para esas xornadas un total de 9 probas, tendo como requisito mínimo para a súa validación o feito de ter completado alo menos 3 delas. As categorías oficiais no sistema de clasificación rexeránse pola sub-13 e a sub-16, tanto masculina como feminina.
Nas dúas navegando en flota polo sistema de grupos que establece o regulamento de competicións da Real Federación Galega de Vela. A regata será posible tamén grazas á axuda de varias empresas da zona, como é o caso de Congalse e Gadis ou o propio Concello de Ribeira, e o patrocinio do empresario local Ramiro Carregal Rey. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.